Exército. Ola, parroquia! Benvidos e benvidas outra semana máis ao Exército Meque Meque, un programa feito para esas persoas que non se perden unha racha no Duolingo. Para vos, adictos e adictas, vai este programa. De adiccións imos falaros un cacho, do Duolingo posiblemente tamén, pero non o farei eu só. Eu son Carlos Vieito e como cada semana estou moi ben acompañado dos mellores mequemeques. Estou a falar de Lidia Veiga. Hola! E Miguel Gómez Abad, que tal? Meque. Falas do Duolingo, como si ti non lle deras caña, chegaches aquí e estabas viciando el como un perdido. Estou enganchadísimo ao Duolingo. Podemos falar despois máis intensamente sobre o Duolingo, pero moita xente como a min está enganchada a certas cousas, ten unhas certas adiccións. E a miña pregunta é, vos tedes tamén algunha adicción agochada que non lle querades contar a ninguén, pero que, bueno... Quen non Oxe, ten? Quen non oxe ten de a non pregunta? recoñecer. A pregunta é quen non ten? Todo o mundo ten. É o primeiro programa que facemos para todo o mundo, porque dixeches que para que teña, sí. Todos os demais programas eran excluintes en algún aspecto, pero este é para todo o Hai mundo. que facer un paréntesis, porque isto, é dicir, o tema das adicións é un tema complicado. Tan, todas as persoas que se poidan ofender porque nós banalicemos alrededor das adicións, decirlles Claro. que non é a nosa intención. É dicir, entendemos que as adicións... Que adicións vamos a falar? Vamos a falar, evidentemente, de adiccións chungas. Bueno. Imos a falar de adiccións que, bueno, son un pouquiño risa, porque é certo... Un pouquiño risa, porque é certo que hai persoas que imos a comentar certas adiccións que parecen que son unha chorrada. O que de jajás, pero non son jajás. Pero ollo, comer cinza é chungo, Sí, da bueno. risa, pero é chungo. Sí, Así sí. que, bueno... Todas as adicións son malas. Todas. Todas. Claro. Non hai ni unha sola buena. Estudiar moito é malísimo. Malísimo. Sí. Malísimo. Bueno, poden ser boas se ti te aproveitas delas. Se ti non as tes... Por exemplo? Isto non estaba na escaleta, pero como sempre eu quero facer pequenas irrupcións, pequeniñas. Esta vai ser moi pequena. Eu, por exemplo, hoxe, en como sacarlle partido á ansiedade axena, porque ao final as adicións son muestras de ansiedade, eu traio dous exemplos de como sacarlle partido a algunha adicción que teña alguén. Por exemplo, adiccións a tema de limpieza e dos ácaros e destas cousas. Se convives cunha persoa así e esa persoa, para evitar conflictos, non quere negociar ni dicirche nada e xa limpia por ti, imagínate que ten tal nivel de adicción a limpeza que xa che fai todo. Ti dis que iso é bo? No, digo que ti te podes aproveitar. En plan, o máis meque que te podes Claro, aproveitar da adicción desa claro, persoa. como acción canónica meque, aproveitarte dunha adicción axena, é o que me está referindo. E Aproveitarse dunha persoa que está enferma, basicamente. Sí. O sea, esa é a situación. Grazas. E outra Diagnosticada da brutomanía, por certo. E outra que, claro. Toma, idiomas, que Madre, a xente fala latín. E outra que nos podemos aproveitar tamén de a xente que ten adicción aos números, ás matemáticas, a facer contas, que creo que ten un nome. Numerología, entendo. No, vale. aritmomanía ou algo así. Aritomania. Aquí a xente, mira, pois eso. Aquí a xente veu Eu preparada. Por primeira vez. Estudiei latín, ademais. Eu, por exemplo, meu pai ten un pouco desto, ten un dexe, sabes, como un tic. O sea, non é completamente, non ten unha adicción ás matemáticas no sentido estricto, pero sí lle mola os números e facer contas. Entonces eu aproveito para que me faga renta. Teño que dicir que da primeira idea que tiñas ti para aproveitarse, collo con pinzas, porque ao mellor a primeira semana, o primeiro mes ou 2 meses pode ser interesante vivir con alguén que che faga as cousas. Pero porque el non é capaz de ver o sitio así, sabes? No, se o problema non vai ser para el, vai ser para ti, porque vivir cunha persona que sexa extremadamente limpa conleva que te vai obligar a ser extremadamente... Claro, pero eu digo que precisamente para non evitar conflitos, porque unha persoa, o sea, ten que xuntarse nunha situación ideal. Miguel vive nun mundo utópico. Claro, ve un mundo de Teletubby Yuppie. O sea, eu imagino unha situación ideal de que esa persona, para evitar conflitos, en vez de, porque é consciente da súa adicción e sabe que é extremo, porque el non pode ver un centímetro de grasa nunha esquina da cociña totalmente inaccesible, sabes, que ti non terías acceso nin a verías, pero ela limpia igualmente. Pois que chega a ese punto de que, como sabe que é consciente da súa adicción, non quere conflitos, porque sabe que ti non vas chegar a ese nivel. Entón xa fai por ti.
ese ten dous problemas. Aí non hai Un que é parvo e outra que é moi aí non limpo. hai desarrollo do personaje, Miguel. Hai desarrollo. Sinceramente, está quedándoche moi plano. A min faltoume clima. Claro, no. Falta o clímax, Sí, no. Que día no, facía o clímax ese? no. O día O que clí- facía. o día que facía. Era un día soleado. Había unha persona con dous problemas. No, sí, no. Ti, que adiccións coñeces así que queiras salientar? Claro, vamos a ver. Eu adiccións a mentira, por exemplo. Mentir. Eu creo que conocín xente que era bastante adicta á mentira, non sei se estaba diagnosticada. E eu, cando era pequena, daballe unha tralla á mentira que flipas, Mentir. Sí, sí, É sí, dicir, sí, mentir por gusto. Por gusto. Non por necesidade. Pero que necesidade, que necesidade. Necesidade de supervivencia, porque a veces mintes para proteger. Sí, En situacións moi extremas e tamén coller E de pintas. pequeno creente, porque tratas con pequenos, entonces tú dis que polas noites che sale un corno na cabeza e ao mellor cola. Entón, a mentira convirtes en algo divertido. Despois sucede que te convirtes en adulto e xa son problemas, ¿no? É un Sobre todo delito. porque te pillan. Sí. Ai, de neno non te pillan máis fácil de neno, porque de maior... No, pero ela di a coetáneos, é dicir, xente... Outros cativos. Como é Ah, claro, como é entre grupos de nenos, xeracionais, claro, vale. A un Como é adulto... o refrán ese? Pillas antes a un mentiroso con coxo. Pois aí está o asunto. Sí, ou adicción bueno, adicción, é que non me gusta moito utilizar esa palabra, pero como necesitar facer cousas que non se deben facer. Isto sucedíame moito cando era pequena. Non toques aí. Ah, me vas tocar. Lidia tocaba aí, sí. E despois está a contradicción. Contradicción. Por exemplo, adicción. Vai A contra. miña, ir descalza pola vida. Encántame ir descalza. Mi má. Cal é a contradición? Miña nai dicíndome: que faz descalza? Que vas pillar un catarro? Que malo eso. Miña nai ten entonces a adicción da claro. miña... O sea, Ti está serías- adicta a serastes. miña mala adicción. Ti Serás serías unha feliz adicción, claro. nunha casa con chan radiante. Eu son feliz cun chan de azulejos incluso. No. O máis frío tamén. Mi má. Sempre descalza. Sí. Pois que mal, o sea, estás creándolle unha adicción a tua nai da túa propia adicción de ir descalza polo mundo. Perdóname, aquí cada un responsabilízase do seu, xa somos adultos. Ti Bueno. queres te aproveitar dunha persoa con problemas de limpeza extrema. Ela deixa de aproveitarse. Cada un coas súas mierdas. E dos números. Aquí, cada un co seu. Pois eu son adicto que me fagan o café pola mañá. No, perdona, así claro. Pero eso, mira, que me limpen a casa, que me fagan o café. No. Que esa outra adicción, Sí, por exemplo. Que... pois son adicto a... Ou se coñeces algunha adicción que queiras comentar. No, logo podría falar do que é son adicto eu. Punto 2. Casos curiosos. Eu digo, Das queres calitas. que che digas miñas adiccións. No, as túas ou se queres salientar un caso así No, que eso digas, non, Mima, máis. tedes que coñecer este. No, solo tiña esa da limpeza e a dos números das matemáticas, que creo que son xente da que nos podemos aproveitar utilizando o espírito meque-meque, non digo que eu me vaya a aproveitar. Pero ¿sabes? das matemáticas, o que dis da xente que ten así como certa obsesión co tema dos números, é unha movida, porque hai xente que ao mellor ahora mismo está nunha mesa onde hai 5 personas e contabilizan as interaccións que está habendo entre as persoas. Sí, e teñen números malditos tamén, e Total. ese número o escoitan e volven para casa. Claro. E hai números que son non sei se malditos, porque non lle quero chamar malditos, Pero pero si- hai un número que é clave, que é o 23, e eu tuve unha época que estaba enganchado ao 23. Ai, cando sale no móvil o 23, pido deseos. Sumas, pero é certo que hai moitísima xente que lle pasa o mesmo co número 23. Intentas sumar todos os números ou multiplicar ou dividir ou restar para que todo dé a 23. Bueno, pero iso é un pouco o mismo que cando eu non dou posto o despertador nun impar, teño que poñelo no par. Eso, sí, bueno, isto xa non son adiccións, son... Que todo o que estamos falando non Pero son adiccións son que se está manías, contando. sí, non, Pero, son sí, manías. pero manía. eu coñezo xente que fai a compra para redondear, sabes? Busca ver Mira, todos os eso, artiluxos, oye, ir cortando mentras vai meténdonos no carro da compra, sabes? Vai contando e búscate redondo sempre, senón quita ou añade. Claro, o forte. problema de todo isto é que a consecuencia é que che genera ansiedade. Si Claro, ti claro. poderas convivir guai con esas cousas xa está, pero a larga Por eso titulei a miña sección Hoxe en como sacarlle partido á ansiedade axena. Se algo teñen en común todas as adiccións é que o resultado é ansiedade, Sí. algún trastorno da personalidade, Frustración porque non das alcanzado sí. sabes? A limpieza extrema, non é imposible. Porque eu non todas podes as controlar. adiccións que estiven mirando dependencia, acaban en depresión. dependencia e síndrome de abstinencia. Claro, Tamén, tamén. claro. A gran maioría teñen, o E sea, iso ao final a gran acaba maioría en todas. ansiedade, TDAHs e todas esas movidas e que se poden evitar. Eu quería comentarvos, como xa comentei ao inicio, dunha adicción que sufro realmente
Que o todos pasas os mal. días. Non o chego a pasar mal, pero é certo que me provoca ansiedade. Condiciónate. Duolingo. Bueno, vamos. O Duolingo eu creo que Hai tamén... xente na casa rindose de ti agora mesmo. No, e hai xente na casa dicindo a min tamén me pasa. E hai moita xente que está enganchada, ou que estamos enganchados, porque agora hai que falar en plural, que estamos enganchados ao Duolingo, e todo empeza como se fora risas. Un xogo. Sí, un xogo, sí, como calquera droga. Iba a dicir, o primeiro cigarro tamén eran risas. Eran risas, sí, e ao final acabas enganchado. O primeiro cubata tamén eran risas. Pero cando a xente xoga o Duolingo e todas as persoas que lles pasa o mesmo camín, ou que algunha vez tontearon co Duolingo, porque hai persoas que tontearon co Duolingo e deron no deixado. Vale, sí. Meténdolle fichas ao búho. Claro, Sí. metiéndose. Pero entonces estás... Dúo enfádase cando Claro, non xogas. Sí, te manda mensajitos. Isto Mándache mensaxes de amenazarte. Tío, eso es terrorismo ludopático. Pero, a ver, Claro. ahora- Faite sentir mal por Sí, non sí, ser sí. produtivo Sí, e non sí, estar sí. pendiente. Pero que non é trola, non é unha mentira que va a facer aquí No, no. as bromas. Non. E agora porque estamos utilizando o meu móvil para gravar coas cámaras, pero eu podría sacar ameazas que che manda Duolingo de vas a enfadar a Dúo. Seguro que non Sí. queres xogar, vas a perder a racha. Dúo está triste. Pero eso é manipulación emocional. Total. Ao mellor, xa alguén entrache na casa como non xogues ao Duolingo. Imaginaste que chegara a ese nivel a amenaza. Te envían os programadores que están detrás, te envían porteiros ali a petarte na porta. En da as casa. redes, Dúo tamén Como actúa. a xente que envía os míticos coches para avisar de que diante dunha casa hai un moroso. Claro. Exactamente igual, pero como para avisar que hai unha Xoga. persona nesa casa que non está xogando ao Duolingo. Porque Claro. ainda non xogas. Eles pidenche horas, en vez de pedirte carchos, como fai Facenda, eles, sabes, ríndente contas a final de mes das horas que estiveches aí dentro. Queren como- o teu tempo. E dentro do xogo tamén como que van poñendo pequenas probas Incentivos. para engancharte. Está, por exemplo, a que todo o mundo coñece, se respeta como un domingo de misa, que é o día da racha. Ti non podes perder a túa racha. Eu, por exemplo, faltaránme 30 días para chegar aos 1000 días de racha. Dios. 1000 días xogando sen parar. Imagínate que te secuestran o móvil. Pero que consigues con eso? Estaría triste. Pero danche algo, Aprender idiomas. Aprender idiomas, Bueno. querido. No, pero para min está o de aprender idioma está escondido baixo un montón de mecanismos Pero que utiliza de persuasión. teño que decir que aprenden idiomas. Vale. Dentro desta edición mala, confeso que algo de alemán aprendín e o meu inglés mellorou altamente. Non te jode, unha persona que ten un trastorno coa limpieza, algo tamén ten que ter de boca, a casa ten a limpa, non ten Sabe que cales son os mellores Pero produtos paso do mal. mercado, busca ofertas, o sea, algo No. ten. As ediciones sempre busca Ten algo positivo. Algo ten, sí. Pero é certo que bueno, toleas por conseguir a racha. E hoxe, por exemplo, estábamos aquí antes de empezar e dixen, hostia putas, Sí, que, sí, sí. que vou a perder a miña medalla de abril, porque tamén che dan medallas, claro. Madre mía, a túa medalla de abril. É a miña medalla As de abril. recompensas, Aguas mil. tío. E quería conseguilo. E seguramente moitas persoas estean como a mí. Oye. O mellor non están tan obsesionadas. Eu tiven que pero poñerme limitador de tempo para o uso de Instagram. Porque Outra entraba, adicción empezaba terrible. a mirar, claro, ahora a televisión é un pouco móvil, sabes? Entonces eu entraba no Instagram, truco, scroll, e de repente diste, hostia, levo media hora dentro de Instagram sin facer absolutamente nada. Pero como estás contando? Dixemos que íbamos a intentar falar de adiccións de chiste. E para min, por exemplo, unha das adiccións que non metín no programa de hoxe foron as redes sociais. Porque sí que non me parecen de chiste. Non é chiste, non é vale, chiste. Gravísimas. Eu estou falando desde un dramatismo, o sea, que eu teña que coller e dicirme a min misma, no, ponte limitación de tempo no móvil, é grave, Bueno, canto pero menos. eres consecuente, eso. É o primeiro paso. E tedes trucos para superar estas No, adiccións. Pensei que íbamos Como a falar por exemplo, de adiccións que tiñamos. no, xa falamos. Ah, Levamos xa pasou como eso, 15 joder. minutos falando No, de dalle, contanos algo No, é máis. que non, é que eu ao final non estive eso, cavilando bastante a ver se tiña algunha adicción destas forte, tal como a túa do Duolingo e tal, e realmente as maiores que teño foron de neno, foron infantís e tal, e como que fun superando e tendo máis control sobre elas, que ao final é ter control, cosas que A veces é onde se forjan tamén a gran maioría entonces, dos obsesións. agora na o que infancia. agora o que sou un adicto realmente é intentar complicarme a vida o menos posible e evitar situacións que me levan a adiccións. Entón son adicto a eso. A intentar zafar de problemas. a evitar ser adicto. Correcto. Unha adicción a evitar ser adicto. Bueno, Pero tamén te exixe Pero mentalmente. un pouco adicto ao Counter-Strike es. Un pouco, sí, aos videoxogos. Estes un pouco, pero tamén te pos como marcas e hai momentos límites que e te obligas a sair de casa estas cousas. O sea, eu teño controis, no? Fago controis periódicos mentalmente sobre mí mesmo e poñolle candado certas cousas. Isto está me lembrando que cando eu xogo a Animal Crossing teño que poñer un momento de Ti és parada. adicta tamén. Eu doulle fuerte e estou esperando xa vos lo dixen a poder comprarme
a Acórdome Switch. Sí, acórdome Porque desa cando viaxe. compra a Switch vai a ser un problema para min. A Switch Entón 2. eu digo, vale, Lidia, hoxe, Hai polémica cos prezos. cando consigas 50.000 vallas, paras. Canto? 50.000 vallas. Canto se tarda en conseguir iso? Bueno, unha hora bien, tranquila. Sí. bueno, non Sí, é sí, sí. moi rápido. Pero porque eu son moi rápida. E, por exemplo, Xa xenerou musculatura nos dedos claro, para eu poder... sei como. Por exemplo, prometíme cousas a min mesma que eu creo que non é unha adicción, evidentemente, non, pero sí que chega un pouco a como non sei se é obsesión, pero imagínate, ti atopas fósiles, non? E hai os fósiles ti podes vendelos por un pastizal. Ou donalos, non? Efectivamente, aí está o asunto. Entonces tú podes coller, ir ao museo e donalos. Que che dan a cambio? Nada. Que te sintas ben por ser unha boa ciudadana e donar. Entonces eu que me prometín, dixen, Lidia, ti vas a conseguir fósiles. Como sexa. Cando se che repitan, aí é cando os vendes. Non os volves a donar. Pero mentras, cando che saia un que aínda non está no museo, tes que ser boa persona e non priorizar en ganar cartos, ao mellor 60.000 vallas che poden dar por un fósil. Ño. Son moitas vallas de Dios. Pensei que che iba a salir o espírito meque dicir, eu aquí... No, pero isto foi unha promesa que me fixen eu. Tutankamón comigo non duraba nin 2 días. Claro, pero isto xa foi un rollo de Expoliado. que non me pase tampouco nos videoxogos, non pode poderme máis as ganas de gañar cartos, sabes, que de ser boa persona. Hostia, identifícome completamente contigo. Gracias. Sabes que eu no Age of Empires collo as mulleres e digo, as mulleres tamén deben ter un rol de constructoras. E construyo e os homens os poño a recolectar. Me parto el culo, porque normalmente é ao revés, Sí, claro. digo, as mulleres tamén deben ir aí a loitar e dirixir os rollos. E poño mulleres. É como que a miña conciencia dime, encanta. no, deben tamén. Conciencia social hasta cando Sí. estás nun videoxogo que che debería de sudar por mil. Claro, sí, sabes? sí. Eu poño os nenos a traballar no ciber... No... Ui, sí, ti eres criminal. É unha igualdad xeracional en todos os niveis. Explica eso, porque a xente non está entendendo. O de poñer os nenos a traballar. Claro. Hai un videoxogo que te permite... Que De repente fuches a Mancio Ortega por un momento, Sí, sabes? sí, Ala vai, a promoción de Inditex ao carallo. É un falso simulador de alto empresario textil. Mira, aquí te fago sin facer ningún tipo de nombre. Xa sí, vin eu. el xogo este, el Frostpunk, que hai unha Tremendo podes poñer nenos a E traballar. queimalos. Podes logo utilizar os seus corpos como combustible do xerador. Madre É terrible. mía, está todo ben pensado. Se morre no traballo, claro, sabes? Para solucionar estas adiccións, nós queremos tamén aportar a noso grao de area para intentar que os mequemeques saian desa adicción. Idea psicóloga ou ao psicólogo ou ao psiquiatra. Primeiro. de todo, Antes de sí. escoitarnos. Non unha destas bobadas que nos estamos dicindo, si realmente é algo que che empeora a vida, a calidade de vida. A non ser que o teu problema se escoitar os mequemeque. Nese caso, recomendoche altas doses de mequemeque. Sí, claro. Esa é unha boa adicción. Poñer no YouTube, darlle que dé a volta a tempada e que volva a contar unha visualización. Poñede máis. aí Ben, que nos dan visualización. Pero Hostia, estou tedes lendo trucos, aquí tedes un trucos. segundo. Unha boa adicción que non comentamos é a de quedar ben. Os Canta xente é Bueno, adicta os a queda quedar É ben. contrario a do mentireiro. Sí, Carlos tiña é bastante posto aquí. queda ben. Joder, vai. Que ben nos vendemos entre nós. Forma parte do teu traballo tamén quedar ben, que xente, esas cousas, verdad, Martín? Aquí bastante queda ben. Bastante queda ben. Sí, Pois sí. eu creo que lle cae mal a moita xente, Traballas pero en bueno. marketing, comunicación social, necesitas Porque é quedar ben. inevitable caerlle mal á xente. Xa, é verdade. Pero Dóeme eso un vou, pouco, que hai pero xente bueno. que é moi adicta, Que forza, ¿no? Eso. que forza o de querer caerlle ben á xente. Non leva a ningún lado. No. E eu son a primeira moitas veces caer neso. Porque necesitas aprobación. Ah, En plan, bueno, sí, claro. Bueno, depende tamén como te criaran tamén, e todas estas movidas, non? Ao que te empuxe o sector no que traballes tamén, moitas Eso veces. é. Hai sectores que sí que como que te catapultan ese tipo de situacións. Total. Como o teu, bueno, o noso, o audiovisual, o teu política, todo este tipo de cousas, o olliño, Eso Sí, é sí. terrible. Eso é terrible. Pois íbamos a decir de que me dixeras trucos, pero non ímos a decir ningún truco. No, Imos a pasar xa a un xogo que vos tiña aquí pues, preparado. o xogo é o final, non? Sí, Porque e como xa remata o programa, vai É empezar que xa. antes quería comentar algo. Claro, antes quería comentar un tema que coñezo dunha persoa que non vou decir o seu nome, evidentemente. É Xavi. No, Ah. pero É Xavi. podría serlo, pero non o é neste caso. Rajoy, seguro. No, pero eu coñezo unha Que coña?
coñezo unha persoa que se lle xuntan dúas adiccións e logrou como combatir É Antón. unha con outra. É Non, Antón. non é Antón. Non Xa está, hombre, non deixa de... coñeces, non, joder, non, tío. Non poñes a desvelar a Logo, identidade. logo dis que Lidia. falta tempo. Pois sí, pois sí, son Pois igual é eu, sí, Lidia, son pois eu. igual é Lidia Igual son eu. comentou-mo antes e Mira, rápido, e deume o que sopro. acaba o programa. Que eso, que eu conheço unha persoa que ten dúas adiccións. Unha delas é a imaxe persoal e a estética. E outra das adiccións que ten é a cafeína. Entonces, sabedes que se bebedes mucho café, se manchan os dentes, dentes. se poñen, Sí, volven sí, a mare... certo. E ela consumía moito café, esta persoa. Ela? Sí, bueno, sí. Bueno, xa está, desvelei mitad da situación. Bueno, da igual, 50% de mulleres en Galicia, ¿no? Sigue sendo complicado encontrala. Entonces, o que se Embarrouse. se lle foi a cabeza a tal punto de que o que fai é tomar edemas de café para non inxerilo directamente que se lle manchen os dentes. Mima. E iso é terrible, chegar a eses puntos de adicción, de Ao cubrir mellor- unha con outra. ao mellor é mellor un edema a meterse 3 latas de Monster, tamén xo digo. Hombre, claro, no, ela era adicta ao café, non a cafeína de, Bueno, que está en pero- latas de É adicta ao sabor ou como? No, o Ao café, o café. que xenera o Hai café. mazo xente adicta Pero ao café. o Monster vai un pouco faiche Sí, sí, sí. de O Monster poñerte cafeína a muerte, ¿no? Infartas. Infartas. Claro. leva máis cousas que cafeína. No, creo. xa, xa. Taurina, por Leva exemplo. cousas chungas. No, é azúcar e o café polo menos decídese meterlle azúcar, tío, non. Pero esta persoa era adicta ao café, como lle manchaba os dentes, tiña esa preocupación estética bastante extrema tamén, pois decidiu tomar A ver, edemas. pouca Que xente, adicción pouca versus xente- adicción. Claro, eh? sí, pum, pum, pelea de Miguel adiccións. pouca xente coñece que vista ben. Así que temos que sacar quen é esa persoa en cero. Pero dixo, claro, que estaba no. preocupada Pola pola estética súa e imaxe estética. personal. Claro, claro. A ver, sí, a ver, a E vestimenta o de é unha vestir ben é algo moi... Bueno, vestir ben. Sí. De estar Conceptual. cookie. Claro. Vale, Para mí pues- vestir ben é estar cómodo. Cando vexo unha persoa Ah, en bueno. tacón, super apretada, para mí Ah, eso, sí, para sí, mí eso é non vestir podes. mal, o sea, eso non o levaría, eu non podería, sabes? Eu non podería levar un bañador destes axustados e tal. Pero Hai uns persoas- tacos, efectivamente, Miguel, non te vexo No. moi estable con esos tacos. Pero hai persoas que, por exemplo, visten así, se te ven un pouco así de chándal, como que lles dá mal. Desde a grima e asco, ¿no? Non sei se asco, pero Ai, sí. pero como que lles dá, pobre gente Sí. pobre. que lles dá mí- mal. a mí no Necesitan instituto había ir xente- de traxe. A mí no instituto cando iba con chándal e tal, había xente que me miraba raro, en plan, este parece que leva sempre a mesma roupa, e ao final é un chándal pero dun color distinto, pero Bueno, colores opacos. E o Carlos Me- polo congreso adiante cunhas zapatillas. É peor, é peor. Mira, é que vedes Mira estas as zapatillas. zapatillas, védelas. Son unhas zapatillas. As zapatillas da abuela. De andar pola casa. Mira, estas zapatillas son... Que están desfeitas. Venche unha na feira e dixe 5 euros, buenísima a goma, pa todo, vale, pa vestir. Pois a mellor era domingo. da feira. Sí. Con estas A ando tira o polo chan traballo. aí para No, mira pero- a resistencia e durabilidade da Pero está certo. Eu creo que cando viñeches de por ali de visita, non sei se as levaba No, postas. ese día non, pero vin que ibas moi chandalero, dixen eu, sí, que sí, maravilla. Sí, señor. Debería de ser así, Sí, por que non? sí. Sí, sí. Que dixeron os nosos pequemequemeques? Que se foran ao congreso irían cómodos. Cómodos. Claro, é que hai que ir así. É que- É que estou traballando. Claro. Teño que estar cómodo. Bueno, vamos a co meu xoguiño este que vos quero poñer a prova. Pero non hai competencia, non? É un poquinho competencia, é un Meca. poquinho. Que Bueno, outra gustoume o programa do Mundo Animal donde vos vin aí. Quero dicir que Donde sacar quedamos as os dous garras. fatal, porque non sabíamos ningún... Quero dicir que estás facendo un pouco de intrusismo laboral porque antes o dos xogos... Con Paco Lodeiro. No, antes o dos Xa xogos sei. era eu, tío. Ah. Pois eu en realidad vou vos a confesar que me estou preparando para sustituir algún día a Paco Lodeiro. Sí, En que plan, cabrón. no atrápome se podes, Paco. Se algún día estás enfermo, Sí, chámame, que- dame unha perdida. Ou se se jubila. Ou se subila, un pouco lle faltará, non? Bueno, tamén o decimos todos os anos do galloso, e sí, prefiero... Paco Lodeiro, eu vexo moi guapo, moi ben. Sí. É unha persona que posiblemente toma edemas para non manchar os dentes. Vai estar farmeando programas todo o que poda. Sí, sí. Pero bueno, o xogo que vos traía era para que me digades si esta adicción é real ou é inventada, é fake. Buah, mesa familia este. Porque hai moitas invencións, hai moitas adiccións que parecen trolas. Sí, sí. E dis, esta é unha trola que me están contando, pero realmente non o son. Sí, o de Veña. lamer gatos, Son. por exemplo, xente que lame gatos. Sí, eso fuerte, Eso existe, Sapos, mellor, non? No, gatos. No, no, gatos. xente que lambe gatos por facer o mismo que fan eles consigo mismos. imitalos. Por limpalos. Tarda o meteorito en chegar. Vale, vou vos a poñer a primeira proviña. Vou vos a dicir a adicción, describo vos en que consiste esta adicción. Tedesme que dicir se é real ou é inventada. Vou facer Como lle gusta a Carlos unha boa locución. Sí, encanta. Me lloraches bastante, aunque hai veces que pos Eh, tons de voz que non me molan.
Hai algúns que pon aí que a interpretación chirría, vale? Miguel, eu menos non poño. 5 Ahora vas a coller e puntos. vasme facer a miñas difíciles, verdad? No, son para todos. Eu vou a dicir a dicción, e tedesme de dicir se é real, inventada. E eu vos poño pois un punto se acertades os dous ou non. O cuaderno Martín, rubio. se queres tamén participa. Vale. Comezo. Adicción a mascar xeo. Persoas que senten unha necesidade compulsiva de mascar xeo a todas horas, incluso en inverno, Sí, sí. podendo danar os dentes. Sí, pedras. Sí, A tope, sí. Eu digo que sí. Co tema de mascar movidas hai xente que hasta masca vidro. Sí. Ti que dis, Martín? Martín di que É quedan certo, 7 minutos de programa. Certo. Pois mini punto para todos, é real, chámase pagofaxia e Ya. está ligada a anemia ou estrés. Xa ves, tío. Mira ti. Bueno, o estrés eu creo que estaría un 90%. Sí, todas. Non todas ou non moi unha gran cantidade. Segunda adicción. Contanos. Adicción a comer area. Persoas que senten desexo de comer area de praia ou xogar a coarea, especialmente pasa nos cativos. Iba che dicir eu. Real Claro, pero ou tamén, inventada? tamén entra terra aí, porque o de terra se Area. Solo area, non entra terra, porque terra é xeofaxia. Sí, E eu sí. facía eso para ser a resistencia. En serio, comías... Eu Espera, a min de pequeno Para ser a resistencia aquí, aos bichos, ao que hai no medio ambiente. comías terra de forma consciente. No, comía a veces, de pequeno, nos parques había terra. Agora sabedes que non hai. E eso son super asépticos os parques agora, que teñen como colchón. Sí, porque un mazo Imagínome, carrachas antes e era- piollos cada 2 por 3. Por eso antes os nenos de antes eran máis fortes e duradeiros. Imagínome aí a un monxe saulí, sabes, tomando veneno de serpe para Propósito. aguantar e este tomando terra. Sí, Oh, bueno. claro. Que decides? É inventada ou é real? Eu Non, digo é que é real, real. ten que ser real. Real? Real, sí. Creo que se chama xeofaxia, non? Eu ia dicir que é inventada, pero despois do que dixo Miguel, Móllate aí. Que dis? real. Vale, pois ningún punto para os dous. Pero que Porque Ma, isto está fatal. Xeofaxia é certo que existe, existe. e que comen terra. Pero tú dis área, porque Pero eu concretei en area. Por eso Eu comía area de Eso, pequena. A min tío. extrañame moito que alguén Area. nos enganchara a comer area. Pero que hai nos parques nalgún infantis que é momento da area súa ou vida. terra, o que había nos Area, antes, area. ahora xa Area, non. tío, Area area. sempre. Pois eu tomaba. O, é máis o caixón da area, se chama Eu así. un vasiño a semana. Iba só ao sempre, va. areeiro xojar. Eu un vasiño a semana masticaba. Vale, segunda Logo escupía, pero masticaba. Segunda, bueno, perdón, terceira adicción. Vai cos móviles. Oh. Adicción a guardar pantallazos do móvil. Persoas que capturan pantallazos do seu móvil compulsivamente e gárdanos sen borrar. É dicir, ocupalle máis espacio que toda a tempada dos meque-meque. Real ou inventada? Eu fago capturas, pero non sei se eso pero non É de forma unha Non pode persoa que ser, gasta e no, vamos a ver, tastas. estamos falando de adiccións Sí, sí. que están Cantas tes que facer para chamarlle adicción a eso? Cantas están Entendo que diagnosticadas, centos. están diagnosticadas. Estas que estás comentando están diagnosticadas, teñen un nombre concreto. Teño, Eu penso claro, que non. hai historial Punto. clínico, hai investigación detrás Sí, delas, sí, ¿no? sí, sí, No. sí, sí. Concepto de captura, home, que pode haber adicción de calquera cousa, pero que xa Claro. sea algo tan concreto como para que a diagnostiquen. Eu fago muchísimas capturas que teño sin borrar, pero porque sempre lle dou mal ao botón de bloqueo e fago sabes? Por error. Esas persoas non as borran. Gárdanas. Ese erro que dixeches ti non o borran. Miña nai fai eso, non pasa nada, Pero non eso, ten eso adicción a Dióxenes, eso. o sea, Dióxenes de capturas de Dióxenes pantalla. digital. Dióxenes digital. Eu digo que non. Inventada? Inventada. Eu digo que é verdade, veña, vamos a apostar. Eu necesito dous datos. A ver. Quere máis cousas. Martín. Non as borran porque as queren conservar ou por vagos. Porque as queren conservar. Vale, son dos Xa datos. ter Dióxenes. O meu peto conta Claro. como persoa? Que? O meu peto conta como persoa? O teu peto? Joder, a de captura de pantalla que me fai o móvil bloqueado no peto. Claro, é No, claro. Que diste, inventada ou real? Invent. Vale, pois punto para Martín e Lidia. Toma, É toma. unha invención. Hombre, claro. Vamos a ver, se non sería Dióxenes digital, como moito. Cuarta adicción. Adicción a ler letras de produtos. Persoas que non poden evitar ler todas as etiquetas de alimentos ou produtos da cesta da compra, mesmo sin interese. Pero para informarte nutricionalmente, No, dis. no, leno, porque o necesitan ler. Eu Non pe- no necesitan, nin Sí. son celíacos. Eu digo que sí, que Lles dá existe, igual. existe. Eles len. Leo. Supoño que sí, que sí. Habrá xente que sí, que lles prestará... Bueno, que pobres, ao mellor sí, Sí, que necesitan. sí. Afirmativo. E a resposta é correcta. Toma, Mini toma. punto para todos. É que non me ibas a poñer o punto, carallo. E estabas aí dudando, No, estaba dudando se poñelo, deixarche un hueco ou metelo despois. Quinta adicción. A ver. Adicción a colleitar pedras con forma
Non se ve a cara. Adicción a colleitar pedras con forma de corazón. Estuve vémolo moitas veces en películas. Nutrias, esos son nutrias, non son Persoas humanos. que percorren praias ou montes buscando pedras con esta forma xeométrica en concreto e gárdana en caixón. Eso é esquilmar, para empezar. Falso. Supoño que habrá xente que si teña movida con coller pedras Ou dos cantos rodados que os collen, con sí. X forma posible, pero non que estea diagnosticado cun nombre en concreto. E menos que fose xusto as pedras con forma de corazón. É Claro. difícil, topas unha por vida igual. Head Rock Addiction. Solo Yes. digo eso. Como? Nada. Hair, Idiomas. O Duolingo está chafetando, É un eh? festival de música que hair Rock organiza... Addiction. A mí lo chamas así en Hair Rock inglés. Hair Rock Addiction. Hard Rock Addiction. Vale, ¿Qué que decides? ¿Real o Falsa, inventada? falsa. Invent. Eu real, teño que apostar. Invent. Teño que Real? Eu teño que dicir real para desempatar con Lidia. Claro, eu tamén para poñerme Pois mini punto para Lidia Veiga. vai gañar. Joderos. De momento vai gañando Lidia. Joder, os fillos de... Cando vos digo que son competitiva é por algo. Vale, sexta adicción. A ver. Adicción a comer alimentos en orden alfabética. Por exemplo, dispor a comida nun prato e comela segundo a orde do abecedario. Un exemplo. Atún antes da berenxena, a berenxena antes da cabaciña, Claro. e ir Mima. nesa Sí, orde. eu sí. O arroz antes que a berenxena, e incluso o arroz antes despois do atún, Pero porque esta persona non pode ir a comer fora a un restaurante porque que lle mezclan salsas no, e el cousas. vai No, comer. pero Igual que ti separas os chícharos, esa persoa come. Pero hai pratos que veñen mezclados, as ensaladas. No, pero por exemplo, ti, o sea, eu por exemplo, cando como, empezo sempre polo que menos me gusta para acabar co que máis me gusta. Claro. Pois neste caso, evidentemente Separando será un para trastorno comer. obsesivo compulsivo, Da alimentación. claro, empeza a comer primeiro a berenjena e despois o calabacín. Pero eu digo que non ten nomes e apelidos. O sea, pode existir que alguén teña ese rollo, Vale. pero creo que non ten nomes e apelidos. Entón, que dis? Que non. Vale, falso. Es que eu digo que é un trastorno obsesivo compulsivo, pero non se chegate un nome concreto. Veña, eu claro. vou decir que Toque é es. certo. Vale. Toquex, seguro. Certo. E Martín? Falso. Viñamos a xogar. Mini punto para Miguel e Martín. Cuidado, Invent totalmente. Vale. Sétima adicción. Adicción a imitar o acento de quen fala. Alguén que, sen querer, copia o acento ou entonación da persoa coa que fala, mesmo idiomas que non domina. Como ti. Como eu. Porque o fas a veces, E a verdade sí que é certo. Eu vou vos dicir que facía en Vigo, cando estaba na escola. Buah, neno. A veces collía o Vitrasa e facíame pasar por Argentina. E falaba con xente en plan dicíndolle que estaba de Erasmus. Pero rollo exercicio do... De repente Erasmus Bueno, internacional. Claro, Claro. moi ben. Sí. Como? Pero rollo exercicio da escola o exercicio teu que te... Para interpretar. Porque me Apetecía apetecía e punto. a ver si colaba e colaba. A ver, fainos algo deso. Sí, bárbaro. No, paso de faltar yo respeto aos argentinos. No, No, dixemos Cuidado, que como que son atopen o irmãos, vídeo... son irmãos. No, pero atopan o vídeo e nos Poñemos- dan... Sabes que pasa? Que eu vía moitísimo Casi Ángeles. Estaba enganchadísima cando eu era adolescente a estas series así como argentinas que se botaban aquí. Casi ángeles. Sí, bueno, Sí. que pouca, o sea, que incultos. La verdad que sí. Ignorantes. Eu quedeime en Rebelde Way. Bueno, pues Y soy rebelde. Vale, que decides? Inventada ou real? Eu xa non me acordo, perdín o venga, fío. real. Vamos a Real? por todas. Real. Real. Nadie gaña. Mini punto para todos, é real, chámase ecolalia social. Hostia, qué faise bonito ese ¿Cómo? nombre. Ecolalia social. Ecolalia. Sí. Ecolalia. É o problema de, bueno, repetir como como falan as persoas. Oitava adicción. Adicción Pero como falan o acento? o acento. Ah, Ou vale. incluso o acento mesmo. O deixe. Claro, Claro, porque podes falar cada persoa é pero única. intentas imitar. Claro, porque non é o mismo que... Cantas veces vos imito aquí o acento pesco? Sí, 70.000 por exemplo. veces? Ou, por exemplo, o mítico Joaquín Reyes imitando os murcianos e ele é de Albacete, por exemplo. Nos Vale. facendo que... Vale, Claro, oitava vale, adicción. Adicción a rañar etiquetas de produtos. Persoas que non poden evitar rañar ou despregar as etiquetas de botellas, tarros, envasos, todo o que teñan ao seu alcance. É dicir, ven esta botella Sí, sí. e intentan sacar a etiqueta. Real ou falso? Existir existe, pero eu creo que non ten clínica detrás. Aquí eu vou comentar dúas cousas. Primeiro de todo, se alguén incitou a isto foi Cabreiro A cas súas botellas que teñen pegatinas para que ti despegues e cando as pegues de volta, cando as pegues de volta sexan o mismo. Non sabía que se podía facer eso. Está feito para que ti mires por un lado a botella Ah, e vexas sí, a sí, unha sí. tipa saltando por un acantilado Sí, sí, e o acantilado detrás. Pero ti se lle quitas a pegatina dun lado, a pegatina do outro e as pegas,
de repente tes un cuadro. Claro, fixetes Claro, un Na collage. miña vida o fixen, non teño claramente este trastorno. Pero Eu, cando sí, sí. salía a Fonbella, patrocínanos, esta xente toda que nos patrocine, Sí. sacaron unhas botellas destas que eran de bebibles de chupar, Sí, siguen. de Jantaro, Ah, non época sei. Jantaro, sacaban cada botella, tiña un hámster diferente. Eu creo que tiño que ter na casa 70.000, o sea, 70.000 papeletas das botellas dos diferentes hámsters de Jantaro. Eu non tiña unha adición, pero chegaba por aí a eso, E logo que dis? Pero eso es de Que é real coleccionar. ou que é inventada? Non é inventada. Vale. Non ten un nome como tal. Claro, o sea, Real ou inventada? eu creo que todas son reais, o sea, que alguén pode ter eso. Claro, no, partindo de eso. A Entonces- ver, Sí. Sí. significa que é adicción, é dicir, que é unha persoa adicta. Pero Non pode que o ter un faga tra- de vez en cando. Pode ter un Claro. trastorno obsesivo compulsivo, Claro, sabes? estamos Eu falando non entendo diso. moito de Estamos psiquiatría falando nin de psicología e tal, pero un mínimo, calquera persona pode ter unha adicción con calquera movida. Claro. Un TOC. Sí. Real ou inventada? O sea, é invent, pero creo que pode ser que alguén teña o feito de, Vale. de rascar o Martín, fai, pero real? Inventado. Inventada. Todos decides inventada? No. Quen El dixo? dixo real. Ti dixen real? eu creo que son todas reais. Son inventadas de, me refiro de A ver, non de podes decir... É que... No. Para mí son reales todas, Pero porque ten se pode un ter. nombre, ten un nombre. Non ten nomes e Na apelidos. psiquiatría Por ou logo é non? inventada. Claro, non ten clínica detrás. Eso é o que digo. Para Logo é mí inventada? é inventada porque non ten clínica detrás, pero é real porque alguén pode padecerlo. Vale, todo es inventada. Vale. Sí. Pois mini punto para ninguén, porque é totalmente real. Hola. En inglés é fit getting. Vale. Se chama. E Ansiedade claro, tes por a versión de rascar ou quitar, ou senón a versión de meter o objeto no microondas despois de pasar ya auga. Carallo. Esa é moita edición de nuestro Eu señor. fago. Para limpar ben o cacharro. Non, para quitarlle o precio ou a etiqueta. Si trae unha etiqueta pegada e ti non queres que che quede a zurraspilla da pegatina, Pero porque queres reciclar o vidro. ou vidro ou que sea, Claro, pero eu dixo en auga quente. pero despois darlle co estropajo tal e queda feo, Eso cos queda botes- raro. Cos botes de Nutella, que son vasos despois, non? Sí, Claro, Utiliza eso para usar. ti botas ya hojiña, mételo no Con microondas xabón. e de repente colles Ah. a pegatina e fai e queda cho vidro perfecto. Mira ti, Ni que calao. consello. De nada. Vale, noveno adicción, porque canto tempo xa nos pasamos? Novena. xa. Canto vai xa? Hai menos 7 minutos. Pasamos nos 7 minutos. Somos Sí, unos sí. desgraciados. Sempre estamos en menos Rápido, algo. ahora tedes que dicir si real ou inventada. Adicción a dormir sempre coa almofada do revés. Necesidade compulsiva de xirar a almofada 180 grados antes de deitarte, mesmo que xa estea na posición que a ti che gusta. Sí, Real claro. ou inventada? Real. Inventada, Real. real. Inventada. Mini punto para Lidia Veiga, é totalmente real. E para Martín tamén. Eu dixen real. El dixo inventada. Real? No, Lidia e eu dixemos inventada, Miguel real. É real. Sí, Ah, dixen... pues mini Ten- punto para todos menos para Lidia Veiga. No, no, Perico. Martín tampouco. Pero ti que estás hoxe comigo? Pero que te pasa? Solo dixen eu. gilipollas. Ti tamén inventada. Claro. Sí. O sea, perdón. fallaron eles dous. Vale, Deixa pues, de... Estás empatado, eh? Este sentoulle mal que dixera que non queda ben. Porque hai unha cruzada personal contra min. Obsesión con puntuar mal. Obsesión con Carlos tamén se pode ter. Obsesionar con puntuar mal a Miguel. Vale. Adicción a pronunciar palabras en voz alta antes de escribila. Dicir en voz alta cada palabra antes de tecleala. Mesmo en mensaxes que son totalmente privadas. Íntimos, sí. Real ou inventada? Real. Inventado. É o desempate, vamos empatados, É igual. Inventada. Real? Inventada. Mini punto para Miguel. E douvos un Pero bonus. escoitame, destas dúas últimas non dixaches o nombre clínico de eso. No, porque non Non busquei. existe. Non o busquei. Donde buscaches No, na Wikipedia de non fixo porque o seu te sale a traballo. ti de aí los forros de abajo? Bueno, a real Gañei. chamase verbal typing. Bueno, porque me digas un nombre así en inglés porque O teñas Duolingo. Duolingo aí ao lado. Cando Vamos dar un bonus track para ver se empadados con Miguel. Existe eso gañei. adicción a No, inventar adicións? Eu ahora saco este bonus e so acertades. O sea, falta tempo, sacas un bonus para que me empaten. Está Sí, claro que vas sí, contra sí, min, sí, eh? totalmente. A verdad? É unha adicción, é unha adicción. Vale, adicción a escoitar o mesmo podcast en bucle. Persoas que reproducen o mesmo episodio de podcast decenas de veces ao día mesmo dormindo. Real ou inventada? Isto pode ser os meque-meque, claramente. Claro. Eu a puxaches como gancho, así que digo que é real. A mellor é un invent para dar paso aos meque-meque. Real. Pois nada, vou dicir real, porque así, pues tanto ten. Real.
Mini punto para nadie. Podcast Loop Dependence. É Sí. real, é unha obsesión que ten algunha xente co rollo dos podcasts. Pero non desempataches. Non no, desempataches. espérate unha cousa, que Señora competitiva. estáme recordando isto a que eu de pequena, na miña época bachiller, gravaba, atención, os temas de historia en voz, poñelo de poñíos noite. de noite porque sei que dicían que así se che quedaba mellor. Funcionaba. No. Pois Pero non sei, porque a verdade é que tiña un profesor que, guau. Entonces a mellor non sei se era a miña culpa ou a do No docente. próximo capítulo dos Meque Meque. Gañei, di que gañei. Gañaches, Miguel, gañaches. Ahora pon musiquete de victoria. Ahora a aprobación tamén é unha adicción. Aquí estamos vendo un caso. Martín, musiquita triunfal, por favor. Vale, nada, darvos grazas aquí aos Meque que temos que ir xa porque xa irán 40 minutos en total ao mellor xa de programa. Sí, efectivamente. Estáse volvendo programas de 40 minutos, isto non pode ser. Nos estamos Non pode adictos a ser. programas de 40 pero minutos. Non escuchademe, pode ser. que é importante antes de marchar repetir que se alguén se senteu ofendide, que se non é vale. Ese era o Carlos que quería ver. O que non é queda ben. que non é Ese es. que non é a propósito. A ver. O sea, as adiccións son moi jodidas e todos Hai estamos que- adictos a algo, hai xente que pues por desgracia o ten máis jodido que a outras, pero hai que darle a Hai eso. que rir dos problemas de cada un. Moitas veces o humor axuda a Sí. solucionar o problema e non darlle esa gravidade que moitas veces as persoas non van ao psicólogo ou ao psiquiatra porque como ten como un aura así de Totalmente. seriedade, pois vaite con normalidade que non pasa nada tamén. Pois nada, mil Non viñamos a vivir, grazas. no, como é isto? Non viñamos á vida para sufrir, ¿no? Viñamos para traballar, evidente. É punto. Pois nada, meques, 1 millón de grazas por outro programiña máis. Nada, a todas e a todos vos por estar outra semana con nós. Esperamos que sigades super adictas aos meque. Así que nada, sede moi, moi felices. Chao, chao. Favor. Bye, bye, bye. Yeah!